Sí, esta última dúbida eu creo que ya podemos resolver da alternativa agregada de esquerda. Parece razonable que unha entidade pública que ten que velar por a transparencia, a equidade e a pluralidade non debe aceptar invitacións de empresas privadas con intereses concretos. Con intereses concretos que, dende logo, esta empresa privada, cando fai invitación, non vos vai a facer unha invitación para que vayades a un sitio como os que hai en Galicia, con minas abandonadas, con evidente deterioro medioambiental e do entorno social. Parece evidente. Home, que a unha pequena, a un neno de 4 ou 5 anos, digan, ven conmigo, que te vou ensinar o bonito que é isto, e non se pregunte por que non me enseñan o feo, o feo pode pasar pero que yo fagan a reutilización Pública Galega, eu non me creo que vostedes sean tan inocentes, sino que están intentando dirixir dirixir a conciencia do conxunto e a galega cara a unha posición. Por qué? Porque recoñecen, vostedes saben, que eso é inaceptable. E como é inaceptable, entran nunha maniobra de distracción e de distorsión da realidade dunha empresa privada. Pero para min é moito máis preocupante. Non se pode plantexar aquí que o fixeron os medios privados. O que fan os medios privados é responsabilidade deles e dos consellos de administración deses medios privados. Pero como xesto dunha empresa pública, dun ente público como a Reutilusión Pública Galega, non é aceptable que se acepte ese convite. Van a aceptar vostedes calquera convite? Van a aceptar vostedes mañán o convite, eh, non sei, a como se executan a pena de morte en Estados Unidos e gratuito? Van a aceptar vostedes o convite a un, eh, unha parte dunha guerra irracional en África se si os, nos invitan a ese convite? É irracional que o argumento se que somos convidados pero que é máis irracional e non pode acontecer nunca nun medio público é que traballadores públicos que están suxeitos, polo tanto, a unhas normas de traballadores públicos acudan a facer un traballo para unha empresa privada que se retransmite logo nun medio público sin ningún tipo de documentación oficial desta situación. Porque, insistimos, se si ese traballador ten que coller un medio de transporte, ten que aloxarse, ten uns gastos igual que os medios para facer a peza, eso terá que estar sustentado en algún documento que deixe claro quen paga e quen non paga. Porque se si non é así, é un mecanismo cando menos irregular. Que pensarían vostedes, que pensarías vostedes, se o señor Bahamonde, esa empresa, lle pagara os billetes para ir a ver esa mina en Finlandia. Pensaríamos que é un modelo de corrupción. Pensaríamos que é unha cousa similar aos trajes de Fabra. Poderíamos pensalo, verdade? Porque non é de recibo que un responsable político reciba un regalo en forma de billetes para ir a ver unha mina que é favorecedora para aquel entorno dunha empresa privada. Pois iso, trasladado aos traballadores públicos, tamén porque o responsable político que toma a decisión de que vayan é un, neste caso, irresponsable político. Que permite un mecanismo de manipulación económica inaceptable. E eu lle digo, se si vostede non é capaz de poner encima da mesa deste de Parlamento ningún documento que certifique como se realizou esa viaxe e en base a que e que contraprestacións había de un lado e de outro, se si todo iso é simplemente un convite informal por vía telefónica ou por vía persoal, dende logo nos pediremos a inmediata dimisión de que entomou esa decisión, porque non se pode consentir que os medios públicos se desplacen a outro país para facer unha peza orientada ao beneficio desa empresa sin ningún tipo de eh, contraprestación de outro tipo eh, legal, porque mañén alguén podría decir que foron por a propia iniciativa os traballadores. Gracias. Turno, turno de réplica para fechar este asunto. Temo usted a palabra. gracias, Sánchez, señor quiero... presidente. Mire, eu o que lle puedo decir é que ninguna empresa privada, ninguna,